Ola, que tal? Benvidas e benvidos este segundo día destas clases de galego en liña, Aula Galicia Aberta para todas as persoas que nos seguides dende outro lado do mar, non? Mais alá da nosa comunidade autónoma. Neste caso, hoxe empezaremos directamente co contido que temos preparado para estas sesións de martes á tarde e quería explicarvos primeiro un pouco como vai funcionar a dinámica destas clases de cada tarde. Este ano temos, como vos dicía na sesión anterior, moitas novidades. Para empezar, temos un novo formato e para seguir, pois tamén temos que destacar que a duración das clases vai a ser diferente e, polo tanto, tamén temos que adaptar os contidos dos que imos falar en cada unha das sesións nas que estaremos aquí xuntas e xuntos. Como seguro que sabedes, este ano dedicamos as letras galegas ás cantareiras, unha figura central na nosa tradición non só literaria, senón tamén na nosa propia cosmovisión, non? Como pobo, como cultura, e por iso queremos que esa sexa a liña temática que vai ir deslizando todos os contidos e todas as cuestións das que imos falar, nestas tardes de martes. É por iso que, como a figura das cantareiras é central para este curso que comeza, imos ir poñendo pezas de cultura popular, de cantareiras populares, de recollidas populares todas as tardes e iremos vendo que podemos destacar deses vídeos e como podemos ir contando a historia de Galicia e da lingua galega a través destes vídeos que vos traeremos aquí cada tarde. Polo tanto, a estrutura que imos seguir para estas sesións vai ser a seguinte. Todos os días imos introducir as sesións cun vídeo que son pezas centrais da nosa cultura galega porque son recollidas de tradición oral, de cantareiras populares e comuns que temos arredor de toda a xeografía galega que tiveron a ben prestar a súa voz, a súa sabedoría e as súas casas para deixarnos entrar nelas e poder coñecer esa parte tan importante, non, da cultura galega. É por iso que, desde este vídeo, imos trazar o que é a sesión da aula de cultura e lingua galegas. Por iso, imos ter partes fundamentais como describir o lugar de onde se dá ese vídeo, describir tamén as características que podemos observar moitas veces nestes vídeos e o que podemos achegar, ao que nos podemos achegar, a través destas producións orais e despois daremos algúns apuntamentos de vocabulario, de lingua e sociedade e outros datos de interese e de curiosidades que seguro que tamén vos interesan. Por último, pecharemos as sesións cunha achega vosa, cunha achega dos centros galegos que enviástedes material para reproducir aquí nestas clases e todas as tardes remataremos cun pequeno coloquio, cunha parte de titorías, onde poderedes facerme chegar as vosas preguntas, as vosas inquedanzas e poderemos poñelas en común para charlar un rato. Sen máis, deixovos paso co primeiro dos vídeos, o que abre esta serie de clases que comezamos hoxe, e direivos que este vídeo pertence ao lugar de Aboal, agora saberemos un pouco máis sobre el, e temos aquí a unhas mulleres que conservan nos seus cantares a tradición máis arcaizante da literatura oral, da tradición oral galega, non? Parece que estas mulleres mantiveran a tradición oral sen cambios, imperturbable, e por iso dicimos que é unha das mostras máis importantes das que temos coñecemento hoxe en día. Así que, dentro vídeo, e agora seguimos falando destas cuestións.
Ben, aí tiñamos este vídeo que pertence ao lugar de Aboal, en Toutón, en Mondariz, e como viades xa o vídeo, tiña unha lixeira información que nos podía orientar, non? Caro que estábamos vendo e escoitando. Vedes que, ademais das mulleres, das cantareiras propiamente, tamén había un home en realidade aí no centro da imaxe, e xa vedes que as características, cando se inclúen homes neste tipo de tarefas, non? As características mudan lixeiramente. Neste caso, temos nome para as cantareiras, pero non temos exactamente un nome como tal para estes homes que sí que as acompañaban, non? De algunha forma, e tamén sobre estas cuestións iremos falando ao longo destas sesións de tardes. Ben, como vos dicía, o vídeo preséntase no lugar de Aboal, en Toutón, en Mondariz. Tedes aquí unha foto nesta diapositiva e, como seguro que xa sabedes, a distribución poboacional e a distribución de municipios de Galicia é bastante complexa. Por un lado temos as aldeas, por outro temos as parroquias, os concellos e as provincias. Digamos que nesta orde que tedes aquí presentada imos dun nivel micro a un nivel macro, de menos a máis, de algunha forma, e todas estas cuestións, aldea, parroquia, concello, provincia, pertencen, polo tanto, á comunidade autónoma. Dito con outras palabras, a primeira unidade que temos territorial sería a comunidade autónoma, que comprende os límites xeográficos de Galicia, e dentro desta comunidade autónoma, dentro da nosa comunidade autónoma, temos 4 divisións, 4 provincias, que seguro sodes ben coñecedoras e coñecedores delas. Temos a provincia da Coruña, a provincia de Lugo, a provincia de Ourense e a provincia de Pontevedra. Dentro de cada unha das provincias temos outra división menor que serían os concellos. En total, en Galicia, non quero darvos malo dato, temos 313 concellos distribuídos ao longo das 4 provincias. E dentro destes concellos hai unidades menores. É aquí onde entran a xogar estes outros dous termos, tanto as parroquias como as aldeas. As parroquias serían unidades municipais menores, é dicir, unidades que están dentro dos municipios, dos concellos, e que normalmente proveñen ou beben directamente dunha división eclesiástica. A que nos referimos con isto neste punto? A que as parroquias normalmente están delimitadas pola división que fai a Igrexa, non só en termos religiosos, senón tamén en termos arquitectónicos, no sentido de que as persoas que pertencen a unha parroquia pertencen a unha mesma igrexa. E isto lévanos á última división, non? Que sería a das aldeas. As aldeas son lugares que se atopan dentro das parroquias. Podemos chamarlle aldeas ou lugares. Neste caso, a división é puramente xeográfica, é dicir, un grupo de casas que se atopan nunha parcela determinada forman unha aldea ou forman un lugar que pertencen a unha parroquia, é dicir, a unha entidade eclesiástica que ao seu tempo pertencen a un concello dentro da provincia, dentro da comunidade autónoma. Para que lle vayamos poñendo nome, polo tanto, situando tamén no mapa estas 4 cuestións de división territorial, direivos que o vídeo que acabades de ver pertence á aldea de Aboal, na parroquia de Toutón, que ao seu tempo se atopan no concello de Mondariz e pertencen á provincia de Pontevedra. Non só iso, senón que, aparte desta división da que acabamos de falar aquí, que sei que moitas veces nos crea algúns conflictos cando temos que falar de división territorial en Galicia, porque a verdade é que é bastante complexa, aparte diso, os núcleos poboacionais, e polo tanto os concellos, as parroquias e as aldeas, tamén se dividen ou se agrupan, mellor dito, moitas veces en comarcas. Neste caso, Mondariz pertence á comarca do Condado, xunto coas Neves, Pontareas e Salvaterra de Miño. Digamos que estes lugares conforman ao tempo unha comarca, polo tanto están unidas, pois ben sexa por calquera motivo histórico, xeográfico ou do tipo que sexa, conformaron históricamente unha comarca. Normalmente as divisións en comarcas tamén tiñan moito que ver con divisións eclesiásticas e con outros motivos que rexían, non? A división e a estruturación do territorio. Falaremos ao longo de todas estas sesións abondo sobre estas divisións territoriais, sobre as diferentes comarcas e as súas características, e hoxe directamente pasamos a falar dos lugares de interese que temos nesta comarca do Condado, en concreto no concello de Mondariz,
que vos propoño que non vos perdades ningunha destes lugares de interese, porque tedes, por exemplo, uns sendeiros dos Muiños de Toutón, o balneario de Mondariz, que este seguro que coñecedes, pero seguro. Temos tamén o Castro de Troña ou a Serra do Suído ou o Castelo de Sobroso. Calquera deles e moitos outros que non están aquí recollidos son lugares de interese que podedes visitar, non? E tamén que nos servirán para coñecer un pouco máis polo miúdo a historia deste lugar, deste concello e tamén desta comarca, xa que moitos destes lugares comparten ou son, mellor dito, propios doutros municipios desa comarca. Máis apuntamentos sobre o lugar no que se produce o vídeo. Figuras de interese. Temos aquí unha figura de interese, sobre todo no que o Concello de Mondariz se refire, e temos a Enrique Peinador Vela, un señor que un médico que viviu no ano 1850 ao 1917 e que, aparte de ser pois unha das primeiras persoas, figuras, non, que estudaron medicina, que practicaron a medicina nesta época e demais, alén diso, foi un dos descubridores, das persoas que descubriu o nacemento das augas do balneario de Mondariz, polo tanto, tamén explorou as súas capacidades e os seus beneficios para as persoas e foi un dos seus fundadores. Aí queda tamén o seu nome para que poidades tamén, se estades interesadas e interesados, pois mergullarvos un pouco na web e ver algunhas outras curiosidades que aquí non recollemos pois por falta de tempo. Sobre festas e outras celebracións, que tamén pode ser de interese para quen queira vir visitar Galicia, destacamos neste punto a Festa da Auga de Mondariz Balneario, que ten lugar no verán, e que é unha das festas máis importantes, non, deste concello e deste municipio tamén. Seguimos coa nosa liña neste percorrido pola historia de Galicia a través desta introdución que fixemos no vídeo e diremos que dentro do Concello de Mondariz temos, evidentemente, unha variante dialectal, é dicir, temos trazos concretos do idioma. Cando falamos de variantes dialectais, a que nos estamos referindo? Cando falamos de variantes dialectais, falamos desas producións lingüísticas que son únicas de cada unha das zonas nas que se divide dialectalmente a nosa comunidade autónoma. Por iso, para falar de variantes dialectais, temos que ter sempre en conta, e así o faremos ao longo destas clases de martes, teremos que ter sempre en conta este mapa que tedes aquí á dereita da diapositiva. Que é este mapa? Este mapa é un mapa dialectal de Galicia que marca as divisións en bloques dialectais da nosa comunidade autónoma. Por un lado, vedes que temos na parte máis esquerda, non, da imaxe, temos o bloque occidental e aí compréndense as áreas Bergantiñá, a Fisterrá, a Pontevedresa e a área tudense. Por outro lado, temos o bloque máis amplo, non, que sería ese bloque central, comprende a área mindoniense, a central de transición e a área luco-auriense, a parte da Baixa Limia ou da Limia Baixa e a área centro-oriental de transición. Por último, temos na parte máis á dereita da fotografía o bloque oriental. Este bloque, o terceiro dos bloques, comprende a área asturiana, a área ancaresa, xa bebe directamente dos Ancares, a área oriental central e a área zamorana. Vedes que ao longo deste mapa, ao longo destas divisións en áreas, situamos pois todas esas provincias e todos eses concellos, lugares e parroquias que temos dentro da comunidade autónoma. Polo tanto, segundo onde partan estas liñas aquí en vermello, non? Estas liñas dos bloques occidental, central e oriental, teremos unhas características dialectais en cada unha das zonas onde nos atopemos, non? Por iso, este vídeo que acabamos de ver pertence a Mondariz, polo tanto, bloque occidental e, polo tanto, área pontevedresa. Temos ferramentas, temos recursos, non, para observar as diferentes variantes dialectais e as súas realizacións en internet. Un dos recursos pois sería, témolo aquí pendurado, pero sería a web de Cultura Galega ou a web da nosa fala, o Observatorio de Cultura Galega, onde podemos ver as diferentes variantes, as súas realizacións. Isto verémolo ao longo das sesións nas que estemos aquí xuntas, pero así, para empezar a entrar en materia, direivos que as características dialectais deste bloque occidental, serían a presencia de geada, que é a realización como
medio aspirada da letra G inicial, en lugar de gato, dicir jato, por exemplo. A parte diso, temos o seseo implosivo. O seseo implosivo é a realización de ese líquido no final de palabras que rematan en Z, é dicir, luz en lugar de luz ou dez en lugar de dez. O seseo implosivo só inclúe estas realizacións a final de palabra. Cando temos eses, realizacións de eses, no medio de palabras, non se... Perdón, cando temos realizacións de Cs ou de Zs no medio de palabra, non se cambian por S. Eso sería outro tipo de seseo. A parte diso, destacamos do bloque occidental e tamén desta área pontevedresa a terminación en an ou en ans para o xénero masculino e feminino. Refírome aquí a que na área pontevedresa hicimos irmán e irmáns, e irmán e irmáns, tanto para as irmáns mulleres como para os irmáns homes. O que cambia nesta variante dialectal sería o artigo. É dicir, se quero referirme a as miñas irmáns, o que direi, o que porei é un artigo as, feminino plural, e se quero referirme aos meus irmáns, o que cambiaría sería o artigo o, masculino plural neste caso tamén, pero podería ser singular nos dous casos. Non cambia, polo tanto, a forma do substantivo, que sí que se fai, sí que cambia ao longo dos outros bloques, tanto do central como do oriental, pero non en todos os puntos. Tamén sobre isto falaremos ao longo de todas as sesións. Polo tanto, destes terminacións en ans, derivamos directamente o plural en ns, como vos acabo de dicir. As terminacións en an, ans, lévannos a unha realización de plural sempre en ns. Polo tanto, se eu quero dicir o plural de camión, vou dicir camións, e mantendo ese n que non sempre se mantén, como veremos ao longo das sesións. E, por último, o noso pronome suxeito, e digo noso porque eu pertenzo a esta zona dialectal, a esta área dialectal, e o noso pronome suxeito é ti, en lugar de tú ou outras variantes que veremos ao longo da xeografía galega. Sempre que escoitemos estas características dialectais, sempre que escoitemos, pois, por exemplo, o plural en ans, en ns, perdón, ou as terminacións en ans para os dous xéneros, ou incluso, sobre todo o pronome suxeito ti, sabemos que estamos case inequívocamente no bloque occidental, polo tanto, na variante dialectal deste bloque. E, polo tanto, podemos ir trazando unha liña para situar mellor ou máis concretamente ese tipo de fala. Sí que é certo que no vídeo que acabamos de ver non se aprecia exactamente, non se aprecia pormenorizadamente, digamos, a estas variantes dialectais, porque é certo que é un vídeo pois, que ten tempo xa, que é o vídeo que temos, non? Entón non podemos acceder a estes trazos dialectais, pero sí que temos outros recursos que veremos ao longo do curso, onde podemos acceder a producións orais concretas de cada unha destas zonas e destes bloques dialectais. Ben, na parte de vocabulario de hoxe, como non podía ser de outra forma, traemos a música tradicional. Neste caso, no vídeo mirabades que as persoas que estaban nel, pois o que tiñan era un instrumento na man que sei que todas coñecedes e todos coñecedes, que se chama pandeireta. Pero temos outros instrumentos tradicionais que o mellor non son tan coñecidos ou o mellor non sabemos a súa equivalencia en galego, no que o vocabulario se refire. É por iso que aquí temos e destacamos as cunchas, as cunchas que non son máis que esas cunchas de vieiras, non? Esencialmente, que se vacían, se limpian e pois tocadas unha coa outra, sempre en pares, non? Emiten un sonido característico que serve normalmente para acompañar os cantos diversos que se poden facer ao longo da xeografía galega, aínda que non son propias únicamente da nosa música tradicional. A parte diso, temos as culleres, que estas sí que son máis curiosas. Non sei se tivestedes a ocasión de velas algunha vez, se non podedes incluso buscar algún vídeo na rede, en YouTube ou nalgún outro recurso que teñades por aí. As culleres son dúas culleres de madeira, normalmente, que postas do revés, é dicir, coa parte cóncava unha contra a outra e con cun xeito concreto de tocar, que é introducindo un dedo entre as dúas partes máis longas da culler, ao chocar unha coa outra, fan tamén un sonido percutivo característico. Normalmente son de madeira, xa vos digo, son feitas ademais por artesáns,
e son moi características tamén de algunhas zonas de Galicia. A parte diso, a ben coñecida a gaita galega, ben coñecida seguro que por todas e por todos. Temos tamén o tamboril, que aquí neste vídeo non o mirábamos acompañando as mulleres que cantaban, pero sí que o veremos ao longo destas sesións. Temos o pandeiro, no noso caso normalmente o pandeiro cadrado, que sabedes que este instrumento de percusión que ten obviamente forma cadrada, recuberto de pel polos dous lados, e pode ter unha xóuxere dentro para emitir ese sonido característico do pandeiro. A diferencia do tamboril, é igual que a pandeireta, tócase únicamente coas mans, aínda que pode haber variacións e pode tocarse tamén con baquetas ou con outros elementos percutivos que contribúan bueno, pois a elaborar un instrumento de percusión máis completo, se queredes. Temos a pandeireta, que era que mirabades aquí no vídeo, a pandeireta destacar que os elementos que sonan son as ferreñas, son obviamente a única parte de metal alén dos clavos das puntas e das outras que se necesiten para configurala. Temos a requinta, que é unha frauta, é unha especie de frauta, non é exactamente unha frauta, é máis ben un frautín, non? Unha frauta pequeniña feita de madeira, que tamén ten un sonido moi característico. Podedes tamén, creo que ao longo destas sesións imos comprobar tamén como sona unha requinta, e tamén, igual que os outros instrumentos tradicionais, necesita da man, da artesanía, non? Para elaborarse. Polo tanto, son instrumentos que se crean por persoas artesanas tamén. Temos as tarrañolas, que son dous anacos de madeira, dito así parece unha cousa moi sinxela, pero semellan na execución ás culleres, porque sí que teñen unha forma concreta tamén de collerse e de ser un instrumento percutivo, non? Pero son dous anacos lisos e planos de madeira que fan un son concreto que tamén recorda moito e que bebe directamente de toda a tradición máis arcaizante, non? E por último, recollemos aquí nos instrumentos tradicionais a zanfona. A zanfona seguro que vos sona moito os cantares de cego, por exemplo, ou porque a verdade é que é unha insignia, non? Na música tradicional galega. A parte diso, estes serían os instrumentos. Temos formas musicais propias, como poden ser o alalá. Sobre alalás falaremos tamén aquí. Creo que tamén teredes a sorte de escoitar algúns moi bonitos, ademais. Temos as alboradas, temos os cantos de cego, os cantos de traballo, os de reis ou os de berce, e gustaríame facer fincapé nesta forma musical, nos cantos en xeral, sobre todo nos cantos de traballo, nos cantos de reis ou de berce, xa que estes cantos eran os que acompañaban labores tan cotiás como pode ser a sega, por exemplo, como poden ser calquera outro traballo mecánico, non? A música axudaba a que se mantivera un ritmo tanto no traballo como no labor que tiveran que se estivera desenvolvendo, e estes cantos esencialmente os de traballo, tamén esencialmente os de traballo. Nestes cantos de traballo foi onde se incorporaron tamén de forma máis masiva, se queredes, estes instrumentos tradicionais, estes instrumentos pobres de algún xeito, non? Instrumentos tradicionais que se podían elaborar con cousas que tiñamos na casa, por exemplo, as cunchas, por exemplo, as culleres ou, por exemplo, as tarrañolas, non? Estes instrumentos son feitos de forma artesanal, sí, pero de forma moito máis rápida, fácil e barata tamén que o que pode ser unha gaita, que leva moitísima máis elaboración, ou unha requinta ou unha zanfona, non? Sen pasar, pois, directamente polas elaboracións máis complexas dos tamboriles ou dos pandeiros directamente. Temos tamén os fandangos, temos a muiñeira, que seguro todos e todas coñecedes, o pasodobre e a rumba e a xota. Sobre estas formas musicais non estou reparando demasiado, porque teríamos que entrar en características rítmicas, non musicais, e creo que para iso imos ter algunhas pequenas sorpresas ao longo destas clases de martes. A parte diso, ligado directamente á música tradicional, está o traxe tradicional. Por unha parte, temos o traxe tradicional masculino, tedes aquí unha foto dun traxe tradicional, e por outra parte, temos o traxe tradicional feminino.
Agora imos vos deixar por aquí unha pequena mostra de vocabulario sobre estes traxes e diremos que o traxe tradicional masculino está formado por unha camisa, que é esa parte branca que tedes aí debaixo desa parte vermella, que sería o chaleco ou chaqueta curta. Neste caso aquí temos un chaleco, é dicir, é unha prenda que non ten mangas, pero poderíamos ter por riba ou directamente riba da camisa unha chaqueta curta. Unha chaqueta curta que normalmente vai máis por riba da cintura dos pantalóns, agora veremos por que tamén. Teremos aquí, neste caso, pantalóns e calzas, é dicir, a parte tamén que vai por debaixo dos pantalóns. Neste caso, aí tes que é negra, pero tamén pode ser brancas. Isto depende tamén moito da zona xeográfica, de onde sexa o traxe tradicional. Temos as polainas, que tamén as vedes aquí nesta foto. Neste caso, máis que unhas polainas, se mo permitides, son uns calcetíns de lán, pero sí que temos outra forma de polaina que é esa que cubre toda a parte da perna, non, do xemelgo, e normalmente poden ser marróns ou negras esencialmente, e son unha parte do traxe tradicional masculino. A parte diso, temos a faixa, que aquí non se aprecia, pero irá debaixo do chaleco, e a faixa, pois, é esa parte do traxe tradicional que bebe da tradición dos traballos, non? Dos traballos do campo tamén, que servía pois para fixar esa última parte das lumbares e que as tarefas no campo foran máis agradables ou menos que sufriramos menos, non? Esa faixa hoxe segue presente no noso traxe tradicional e é certo que é unha das partes pois moitas veces máis colorida, segundo o modelo de traxe tradicional no que esteamos centradas neste punto. Temos a monteira, que aquí non se ve, pero é un dos accesorios que pode levar o traxe tradicional masculino na cabeza. E, por último, temos as botas, os zocos, perdón, ou as tamancas. Depende tamén do traxe tradicional e da zona e do tipo de traxe, porque sabedes que hai diferentes, pode ser de gala ou pode ser de cotío, levaremos botas, zocos ou tamancas. No caso do traxe tradicional feminino, tedes aquí outra imaxe e diremos que temos a chambra ou camisa, depende da zona, chamámoslle dunha forma ou doutra. Aí vedes que a camisa ten bastantes detalles moi elaborados, con encaixes, con volantes, con bordados e demais. Temos a saia, que sería esa parte vermella cunha tira negra que se ve por baixo da enagua non, do mantelo neste caso. A enagua sería esa parte que vai por baixo da saia, que non se ve, pero que tamén é unha parte moi elaborada, igual que a camisa, pois ten bordados, ten encaixe e ten moitos detalles, e o que fai é darlle corpo a esa saia que vai por riba. Temos o mantelo, que tamén tedes aquí pezas moi elaboradas, con pedrería moi finiña, feitas á man sempre, normalmente en veludo, de diferentes cores, e a verdade é que é unha peza preciosísima. Tedes o dengue xustillo ou o corpiño e chaquetilla, neste caso a parte de arriba, e aquí temos un corpiño, non? Que ata directamente cun cordón, pero temos diversos tipos de corpiños ou de dengues, que aquí non vemos, sería a parte de arriba, que é como unha especie de mini capa, se queredes, e tedes realizacións moi diversas e moi coloridas tamén dentro do traxe tradicional feminino. E por último, teríamos no que o textil se refire, a cofia, pano ou sombreiro, que serían as partes de traxe tradicional que se levan na cabeza. Nos pés, igual que no traxe tradicional masculino, zapatos, zocos, zocas ou tamancas. Sí que é certo que hai diferenzas duns zapatos masculinos a uns femininos, pero esta é a parte que comparten, digamos, máis igualitaria de alguna forma. Se non tivestedes ocasión, aproveito para dicírvolo, hai normalmente mostras de traxe tradicional masculino e feminino, non só presencialmente en Galicia, senón que seguro que igual nos vosos centros galegos tivestedes a ocasión de ver algunha mostra de traxe tradicional, senón hai recursos que podemos ver ao longo destas sesións, recursos en internet que nos ensinan o traxe tradicional e as súas variantes ao longo do territorio galego. Creo que é unha parte da tradición galega, en este caso, que falamos de cantareiras, falamos de tradición oral e falamos tamén de música tradicional, polo tanto, creo que é unha parte fundamental para coñecer tamén a tradición galega e que ademais é
dende o meu punto de vista, moi agradable de ver e moi bonita, porque a verdade é que son obras de arte, de artesanía, non? Que paga a pena pois coñecer e ver. E para hoxe pechamos a sesión cunha recomendación. Neste caso, aquí nesta última sección, como vos dicía ao comezo, iremos facendo recomendacións de diversas cousas, diferentes cuestións. En este caso, o que vos traio é unha recomendación dun libro que me parecía que tiña que estar hoxe aquí, precisamente ligado co tema da sesión de hoxe. Traigos un libro dunha escritora galega viguesa neste caso, Ledicia Costas, Pel de Cordeiro, chamase esta última novela, e nesta novela as protagonistas son as bruxas, as meigas, de algunha forma, os lugares ocultos da Galicia antiga e, sobre todo, as protagonistas son as mulleres. Como vos dicía, as cantareiras, as mulleres, a figura feminina vai ser a que guíe un pouco todas estas sesións de martes e, polo tanto, neste libro tamén as mulleres son as súas protagonistas. Por qué? Porque o que conta Ledicia Costas nesta novela é a historia de dúas mulleres en dous momentos diferentes do tempo históricos, pero que ao final pois tamén están conectadas por algo que teredes que descubrir se ledes esta fantástica novela. Por un lado, temos a historia de Catalina, non quero cambiarlle o nome, sí, Catalina, que é unha meiga, unha bruxa, mellor dito, dos últimos anos da Inquisición, e por outro lado temos a historia de Lola, que é unha muller cunha crise existencial no século XXI. A unión entre as dúas teredes que descubrila ao longo da novela, que, repito, vos recomendo moi encarecidamente, porque a verdade é que está moi ben e podedes acceder a ela pois seguramente a través das bibliotecas ou senón a través das páxinas webs que permiten a compra deste volume. E agora, para dar paso a esta última parte da sesión, que sería o noso coloquio ou a titoría, deixámosvos con un vídeo dun centro galego. Neste caso, temos o Centro Galego de Rosario, que tivo a ben pois mandar un vídeo onde se recolle tamén unha produción oral, unha produción cantada que podedes ver a continuación. Vémonos nun intre. Ay, Soliman, para que muera, ay, Soliman, tómalo
Ben, pois xa estamos de novo por aquí. Moitísimas grazas a este Centro Galego de Rosario por enviarnos esta xota tan bonita, ademais tan ben interpretada. Xa sabedes que pois cada día teremos así unha sorpresa para vos. Que tal foi a sesión de hoxe? Que temos algunha pregunta aquí polo chat que agora veremos, pero aproveitade pois para facer todas esas, para comentar todas esas dúbidas ou esas cuestións que queirades traer a estes minutos de aquí. Non sei por onde podemos empezar. Ui, a ver o que vai saindo. Temos tamén, bueno, non vos comentei aínda, pero tedes na páxina web, como xa ven sendo habitual, tedes na páxina web de Galicia Aberta, no curso do 2025, é dicir, neste no que estamos, tedes os materiais da sesión, os que estamos vendo por aquí, pois tedes aí os materiais colgados para que os poidades consultar na casa, para que poidades tamén guardar o vocabulario do que falamos aquí, e para que poidades ter, pois, como un repositorio, non, de lingua e cultura que vos poida servir para seguir formándovos en lingua e en cultura galegas. Os materiais desta semana, ademais, todos os materiais terán outros recursos que nos dirixen máis alá dese material en sí. Pero os materiais desta semana rediríxennos na diapositiva de Lingua e Sociedade a unha páxina web, a un recurso web que veremos aquí ao longo das sesións, que iremos traballando tamén con el ou vendo exemplos tirados precisamente desta web, que, como vos dicía, é un recurso moi útil. Deixademe entrar a min nel tamén, que non sei onde o teño. Creo que xa estades vendo, creo que estades vendo por aquí a páxina web da nosa fala. Estou vos falando da páxina web da nosa fala, que se atopa, se queredes ir a ela, atópase xusto na diapositiva de Lingua e Sociedade, no, onde pon bloque occidental, que é do que falamos hoxe, podedes acceder a esta información en liña. Neste caso, estades vendo agora a presentación da páxina, e aí o que tedes recollido é, como vos dicía, pois os 3 bloques dialectais que tedes aí na parte da esquerda. Temos o bloque occidental, o bloque central e o bloque oriental, e se facedes clic en cada un destes bloques, podedes ver recollidas de orais e escritas, tamén transcritas, das diferentes áreas que compoñen ese bloque. Por exemplo, se alguén lle interesa, pois, ver o que acontece no bloque occidental, non? Pois podemos ir a Camariñas, a Mazaricos, Noia, Teo, a Estrada, Cambados, Ribeira, Cerdedo, Marín, Cangas, Mondariz, Salvaterra, Tomiño ou o Rosal, non? En todos estes lugares, pois temos exemplos da fala deses sitios. Por exemplo, aquí danos a información que temos nesta páxina web, dinos que en Noia o que hai é un informante labrego de 76 anos, na Estrada temos tamén un informante labrego de 55, en Cambados temos un mariñeiro, en Salvaterra unha labrega de 40, e vemos por aquí a información que temos destas persoas. Se facemos clic nalgún deles, pois, por exemplo, no informante da Estrada, dinos, aquí temos pois máis información, dinos o lugar onde se fixe esta recollida é Friamonte, en Callobre, no Concello da Estrada. E os metadatos ou os datos directos da persoa informante, neste caso, sería un veciño de 55 anos, que é labrego. A data de recollida é en xullo do 75, polo tanto, tiña 55 anos naquela época, e a grabación está feita por esta persoa, a transcripción é de Fernández Rey e a fonte esta que tedes aquí, o Ago Alga. Podes descargar o arquivo en MP3 para escoitalo, pero tamén tedes a transcripción. E vedes que a transcripción faise de forma lexítima os trazos dialectais que ten este informante. Por exemplo, vedes que aquí di decire en lugar de decir, que sería o que se recolle no normativo, ou vedes que hai acentuacións diferentes, ou que hai composicións como nestoutra, perdón, ou vedes aquí a realización da geada, xusgado, ou tedes pois moitas outras
fixadevos neste apóstrofo, non empreedes en 4 zarapalladas, vedes aquí que hai todos os trazos dialectais están recollidos como tal e como se escoita, e así como se traballa neste caso en dialectoloxía. Para que vos poidades poñer isto en contexto, podedes descargar directamente o arquivo en MP3 e escoitades a grabación deste señor que corresponde neste caso coa transcripción que hai aquí. Veredes que, por exemplo, neste caso estábamos na estrada, polo tanto, bloque occidental, que vai cambiar moitísimo de como se pode falar, por exemplo, sen ir moito máis lonxe, pois en Cambados temos un mariñeiro de 49, aquí a data de recollida é do ano 76, a grabación é de Rosario Álvarez Blanco e a transcripción volve a ser de Fernández Rey. De novo, a fonte o Agoalga e a transcripción, fixadevos que aquí imos atopar seseo case 100%, xusto, marzo, vedes aquí no canto de marzo, isto refírese ao terceiro mes do ano, non? No que estamos xusto precisamente agora. Isto é unha realización de Agua, transcríbese así, non é unha geada como tal, bueno, non é unha geada como aspirada, senón que é unha realización fonética distinta. Como vos dicía, por exemplo, geada, trazo distintivo dentro do mesmo bloque, un trazo distintivo. E, polo tanto, será tamén moi difícil, moi distinto, perdón, este bloque occidental, pois, por exemplo, do bloque oriental, que se nos imos aquí a él, vemos que temos a Veiga, a Fonsagrada, Candín en León, Triacastela, Carucedo, Lubián a Mezquita ou Hermisende. Temos aquí dous informantes de Hermisende. Aquí temos os datos das persoas informantes e imos ver, por exemplo, pois a imos ver unha idade media, imos coller unha idade no medio, nin os nenos e nenas de 9-15, senón pois o labrego ou o mestre, se queredes, de 35. Neste caso xa se trata de Zamora, vai haber máis diferenzas, pero mirade o que temos por aquí. De novo, a recollida xa data do ano 90 e temos unha transcripción de novo. Fixadevos, seguridade en lugar de seguridade, diferente ao galego que se está normativilizando ou normativizando, dinos aquí, non vexo así trazos que destaquen que vos poida dicir así propiamente. Fixadevos o moi en lugar de moi. Vale, temos aquí, como vedes, pois un arquivo de recollidas orais que tanto están en MP3 como tamén transcritas. Para que podades botar un ollo, iremos tamén co debir das sesións pois profundizando un pouco máis nestes bloques dialectais. Que máis cousas temos polo chat? Podese poñer o mapa máis grande, non se lee. Pois sí, temos o mapa por aquí. Tedes o mapa por aquí, que tamén o tedes disponible no voso material descargable, como vos dicía, tedes o mapa tedes o material das sesións, e aquí distínguense pois estes tres bloques dos que falamos. Vedes tamén que están as áreas recollidas e pois podemos observar aquí as cuestións das que estivemos falando na sesión de hoxe. Pero repito que nas seguintes sesións tamén falaremos sobre estas cuestións. Algúnha cousa máis que teñamos por aquí? Seguinte comentario. Hola desde La Paloma, Rocha, Uruguai. Acá estou para aprender a lingua dos meus avós. Pois fantástico, estás no sitio correcto probablemente. O que é importante, como vos digo sempre, como vos direi tamén con asiduidade, non? Será que atopedes espazos onde crear comunidades de práctica, de que poidades poñer en práctica as cuestións das que imos falando aquí. Por exemplo, imos empezar con cuestións de vocabulario, pero iremos tamén introducindo algunhas outras cuestións que vos axuden á elaboración sintáctica, non só morfosintáctica, senón tamén máis profunda, non? Dentro dos niveis de organización textual, discursivos, neste caso. Así que buscade eses lugares de prácticas, eses lugares amables, onde poidades poñer precisamente en práctica os coñecementos que ides tendo por aquí. E, ademais diso, destas clases ou do que eu vos poida dicir aquí, todos os materiais complementarios onde van recomendacións, que vedes que hoxe recomendamos un libro, pero recomendaremos outros recursos, todas esas cuestións van vos axudar a ver galego en contexto, a ver lingua oral, a ver lingua nos usos comuns, alén da literatura, que son sempre moi bons inputs para a aprendizaxe do idioma.
A arquitectura da Galicia é perfeita, dinos por aquí polo chat. Pois mira, probablemente así sexa para moitas persoas. Queda por aí tamén ese comentario. E a ver se temos algunha cousa máis. Ola, son do Porto e adoro oír falar galego. Adoro as nosas semellanzas. Pois mira, dinos Pedro Miranda, efectivamente, esta cuestión do continuo lingüístico, non? No sentido de que dende desde a lingüística, dende algunhas correntes da sociolingüística, defendes esa idea de non división entre as linguas, é dicir, que as linguas non son entidades fixas, que non son entidades estancas no sentido de que se diferenzan fortemente non das demais, senón que as diferenzas vanse diluindo arredor do territorio e o que nun lugar é portugués conforme imos subindo cara a Galicia, neste caso no exemplo do portugués da Península Ibérica, conforme imos subindo cara a Galicia, vaise parecendo un pouco o galego ata converterse por completo en galego, despois podemos pasar cara ao asturiano e demais e imos tendo semellanzas e diferenzas, pero nunca son compartimentos estancos, é dicir, que non se contaxan de léxico, de cuestións comuns, non unhas coas outras. Por iso esa idea do continuo lingüístico, por iso, polo tanto, a nosa intercomprensión, neste caso, entre portugués, sexa da Península Ibérica ou sexa xa un pouco máis complicado, non? Da parte do Brasil, esa intercomprensión entre nós é tan alta porque temos pois unha conexión moi forte entre as dúas linguas. Pois temos aquí a Blanca. Hola, Blanca. Vexo Vigo, tamén vexo... Creo que querías dicir a copla, non? Nos aquí dicimos vexo Vigo, vexo Cangas, tamén vexo Redondela. Vexo a fonte de San Paio, camiño da miña terra. E aquí, ademais de que isto que traes esta copla é moi bonita, aquí vaise cambiando. É dicir, aquí recóllese tanto vexo Vigo, vexo Cangas, tamén vexo Redondela, vexo a ponte de San Paio, camiño da miña terra, ou poden cambiar e dicir outra ponte, aí segundo para onde vayas, para que lado vayas, non? Pero efectivamente, isto tamén é saber que se transmitiu de forma popular, saber popular, non moi relacionado coa sesión de hoxe. Máis cousas? Temos unha última pregunta, que xa sabedes que agora as titorías son un pouco máis fugaces. Será posible asistir ás clases despois? A esta hora estou no traballo e non podo ver. Vale, pois perfecto, porque estas clases sabedes que van quedar gravadas e ides ter disponibles os contidos na canle de YouTube. Podedes acceder, polo tanto, tanto ás clases como aos materiais que imos empregar nas clases a través da página web de Galicia Aberta, onde ides ter non só o enlace para poder volver ver a clase, senón tamén os materiais para que poidades traballar con eles e poñervos o día no caso de que así o quixerades. Ningunha cuestión así para rematar, polo tanto, pois damos por pechada esta sesión. Nada, pois esperamos vervos de novo o vindeiro martes no mesmo horario cunha nova cuestión que nos levará por este debir, por este camiñar que temos aquí todos os martes a esta hora. Moitas grazas pola atención, moitas grazas por escoitarnos do outro lado da pantalla e que vos vaya todo ben e vémonos o vindeiro martes. Grazas, chao!